Benvidos a este concerto. Nós somos un ensemble de música de cámara organizadas pola Federación Galega de Bandas a partir das listas de músicos da Banda Sinfónica Galega. É a primeira vez que se fai un proxecto camerístico e nada, hoxe vamos a estrenar esta idea, esta formación, a idea do Wing Ensemble americano, e vamos a ofrecer un programa un poquinho variado, aínda que bastante intenso. Primeiramente vamos a facer unha sinfonía original para a agrupación de eventos do compositor americano James Stephens. É unha sinfonía ao estilo neoclásico no sentido de que se divide nos seus 4 andamentos típicos da sinfonía, música formal absolutamente intelectual na composición, pero tamén é unha boa materia prima para traballar con toda esta xente xove, todos os procesos compositivos aplicados despois á interpretación. O primeiro andamento é unha típica forma sonata, ides oír 2 temas, un primeiro con moitos saltos introducidos polo saxofón alto, e curiosamente un segundo tema moi lírico introducido pola guitarra, que ten unha parte un pouquinho solista, digamos, nesta obra, e non é habitual neste tipo de formación. O segundo andamento é un lento, extraído dunha melodía do primeiro andamento, é un pouquinho solemne, e vades a ver que se divide como en 2 partes. Vai haber 2 clímax, un primeiro onde vamos a ter moito son e unha forza tremenda, e un segundo clímax que é unha especie de recordatorio, unha lembranza. Vamos a ver toda esa forza, pero sen tanto son. O terceiro andamento é como se fose un esquerzo, é un descanso intelectual, está dedicado á memoria de Gershwin, ten influencias deste estilo inexiste. E xa, o último andamento, como gran compositor con moitísima técnica, incorpora todos os temas da sinfonía, os mestura e crea, digamos, unha forma final con todo isto, facendo a sinfonía. Pois, e máis, vamos a interpretar a sinfonía número 1 de James Stephens.